aproveitando a mellora da situación económica, hoxe o Consello da Xunta decidiu investir na concentración parcelaria 22 millóns de euros para o ano 2016. É o maior investimento dos últimos 7 anos en materia de concentración parcelaria. Con isto buscamos ir rematando as 137 zonas activas de concentración parcelaria que hai en Galicia e empezar a traballar nas zonas prioritarias agrogandeiras. A priorización das zonas é pola súa importancia hortícola, vinícola e forestal. Vai afectar estes 22 millóns de euros que empezamos a movilizar no ano 2016 a máis de 100.000 galegos que se van a convertir en propietarios con parcelas concentradas.